Máis casos de coronavirus en Ribeira. A localidade pasa de 116 a 155 casos activos. Dende o Concello sinalan que a situación parece estable. Consideran que o incremento ven derivado do gromo detectado na residencia de maiores. Que tal, saudos? Nesa residencia de Ribeira hai xa 66 casos. De contado ampliamos titulares. O BNG de Ribeira demanda a convocatoria da Comisión de Seguimento da COVID. Pide maior transparencia ante o incremento dos casos. En moitos concellos das Rías Baixas os termómetros quedaron esta pasada noite conxelados. Varios municipios acadaron os 0 graus ou incluso rexistraron temperaturas negativas. A Casa do Concello de Cuntis sométese a un profundo lavado de cara. O edificio foi obxecto dunha reforma integral con fondos do Plan Concellos da Deputación de Pontevedra. A Confraría de Rianxo continúa a desenvolver traballos de rexeneración nas súas concesións. Buscan mellorar as condicións dos bancos de cara a futuras campañas. Os premios Cidade de Pontevedra de 2020 xa teñen nome e apelidos. A deportista Paula da Pena e o persoal sociosanitario son os galardoados. Arrancamos as novas cos datos da pandemia. A área sanitaria de Santiago e Barbanza sumou hoxe 131 novos casos, subindo ata os 1.810 pacientes con coronavirus. Este drástico aumento débese ao gran número de casos diagnosticados por PCR nas últimas 24 horas, que ascende a 171. Tamén medran os hospitalizados, con 112 doentes ingresados, un no Hospital do Barbanza, 5 na Rosaleda en Santiago e 99 no Hospital Clínico, que rexistra tamén 7 pacientes en cuidados intensivos. No que respecta á evolución da pandemia nos concellos do Barbanza, Ribeira é o municipio que experimenta unha maior súa dos contaxios, pasando dos 115 aos 155. Boiro sitúase nos 73 e Noia nos 65. O resto de concellos da zona mantéñense por debaixo dos 50 positivos. Rianxo ten 49, A Pobra 37 e Outes 36. A estes municipios seguenlle Porto do Son con 28, Muros con 22 e Lousame con 11. Pois, como víamos ao comezo, preocupa especialmente a situación de Ribeira, que pasa de 116 a 155 casos activos. Aínda así, dende o Concello sinalan que a situación parece estabilizarse e que o aumento dos contaxios ven derivado do gromo detectado na residencia de maiores. Ali hoxe hai 66 positivos. O alcalde Manuel Ruiz, que hoxe voltaba a súa actividade diaria no Concello despois de padecer nas súas propias carnes a COVID, mostrábase tamén preocupado polo número de contaxios, hoxe 155, cunha incidencia acumulada por riba dos 400. Aínda así, sinala que os datos parecen estabilizarse nos últimos días. Ese aumento no número de casos activos ven provocado polo brote detectado na residencia de maiores, onde a día de hoxe xa hai contabilizados 63 positivos. Ribeira está, como xa fai algún tempo, nun momento preocupante, con a incidencia pois por encima dos 400, co cual creo que todos nos temos que concienciar na situación na que estamos. Estes días está estabilizado, rondando os 120, que polo menos faiche concebir esperanzas de que podamos empezar verdadeiramente a rebaixar. Cuestión diferente ese tristemente brote da residencia, pero que digamos que ten un tratamento ou un seguimiento totalmente diferente, non? Aínda así, o alcalde incide en que non debe baixarse a garda, e todos temos que ser responsables, cumprindo estreitamente as medidas recomendadas polas autoridades sanitarias, para así evitar novos contaxios. Tomar o máximo de medidas, porque é o que estamos vendo, non? Que a maioría pois de o que son os positivos, ao final o seu entorno máis cercano é quen pode salir contagiado. Entonces quero decir que cando non sea estritamente necesario, como cando un come ca familia, pero sí cando vai a visitar a outra parte da familia tal, pois seguir mantendo as normas básicas de limpeza de mans, de distancia, de mascarilla, porque vamos a evitar seguramente moitos disgustos, non? Bueno, a BNG de Ribeira presentou unha solicitude no Concello exixindo a convocatoria urxente da Comisión Municipal de Seguimento da COVID. Demandan tamén á Xunta que se incrementen as PCR e os rastrexadores, así como un reforzo do persoal sanitario.
Ante a escalada de casos activos de COVID que alcanzan xa os 155, o BNG de Ribeira considera urxente que o Goberno municipal dé información sobre a situación actual e a evolución dos contaxios no municipio. Demandan a convocatoria urxente da Comisión de Seguimento do COVID para a adopción de medidas que contribúan a frear o ritmo de contaxios. Rexistramos iniciativa para que o Concello de Ribeira convoque de maneira urxente e inmediata a Comisión de Seguimento Municipal da COVID-19. No que propoñemos que se estuden medidas a tomar no noso municipio que permitan, como ben dixen antes, salvar vidas e manter empregos. Pero tamén lle pedimos que informe puntualmente, de maneira pública e clara, ante os veciños e veciñas de Ribeira, que incidencia está tendo o coronavirus no noso municipio para facer que a sociedade coñeza de primeira man os datos. Ademais desta solicitude que redundaría nunha maior transparencia e información á cidadanía, dende o BNG piden ao Goberno que inste a Xunta de Galicia a aumentar o número de rastrexadores e de PCRs. Pedímoslle que faga un cribado masivo no noso municipio se fora preciso e que tamén aumente o número de PCRs que está realizando, porque nos últimos días vimos como as PCR deixaron de realizarse no noso país, non de maneira total, pero sí o número de PCRs que se facían nas últimas semanas estivo disminuindo. Pedimos tamén que aumente o número de rastrexadores, porque son fundamentais para evitar que en ningún caso perda a súa trazabilidade e, polo tanto, que poida seguir infectando a outras persoas. Por outra banda, como xa levan demandando dende hai tempo, consideran necesario un reforzo do persoal sanitario, tanto en atención primaria como no Hospital do Barbanza, especialmente durante a campaña de vacinación. Entre tanto, o ritmo de vacinacións contra a COVID continúa estes días. Hoxe tocoulles aos residentes e traballadores do Centro Residencial de Amicos, en Comoxo. Recibiron 130 vacinas desta primeira dose. Na campaña de vacinación participaron o 90% dos usuarios e traballadores do centro. Dos 100 traballadores do Centro Residencial de Amicos en Comoxo vacináronse un total de 90, o que supón case un 100%. Os que non o fixeron foi debido a prescricións médicas. Si houbo pleno de vacinacións nos usuarios, foron un total de 30 os que recibiron esta primeira dose da vacina. A maioría deles fixérono con moitos nervios. É o caso de Marcelino, que agarda que a partir de agora se vaia recuperando a normalidade. Ben, un pouquiño nervioso, pero ben. E doeuche? No, para nada. Non a ver, a partir de agora o que reacciona como... Pero estudiaron os científicos e penso que vai salir todo ben. Tiña medo e ganas, as dúas cousas, porque ao ser diabético e ao estar operado nun tumor, pois teñolle medo á reacción. Si, teño moitas ganas de que acabe, de ver os amigos, de volver a ir a traballar, de empezar unha vida nova outra vez. Dende a dirección da entidade destacaron tamén a importancia da vacinación como medida máis efectiva contra a COVID, mostrándose moi contentos de iniciar este proceso cara á inmunización, tras os malos momentos vividos durante o mes de abril, cando un total de 30 usuarios e traballadores do centro resultaron infectados. Daquela, afortunadamente, todos evolucionaron ben e non precisaron ingreso hospitalario. Bueno, na comarca do Ullaumia tamén se mira con preocupación o avance da COVID-19. En Caldas hoxe acadáronse os 47 casos activos, mentres que en Cuntis suman xa 26. Dende os dous concellos sinalan as reunións das festas do Nadal como as orixes destes novos contaxios. Agora fan un chamamento a responsabilidade dos veciños para superar a terceira vaga da pandemia. O coronavirus avanza e suman novos contaxios tamén na comarca do Ullaumia. A terceira vaga está a chegar con forza a zonas que conseguirán evitar con certo éxito outros momentos da pandemia. É o caso de Caldas. O concello deu conta hoxe de 47 casos activos, unha situación que xa consideran preocupante. Igual que fixemos no Nadal, que pedimos un pouco máis de responsabilidade e pedimos prudencia por parte da xente a hora de relacionarse nunhas datas tan sinaladas, pois que nos costa cortar esa relación familiar e amistosa, pois temos que seguir pedindo ese sacrificio porque se ve que os datos pois non nos axudan e, como decía Manolo, pois
Ou salimos como sociedade responsable ou non vamos a dar saído desto. As reunións das festas do Nadal tamén se sinalan dende Cuntis como as responsables dos novos contaxios. Aquí, a día de hoxe, se rexistran 26 casos activos. A responsabilidade ten que ser personal e de cada un de nós. Algo fixemos mal nestas festas navideñas para que pase o que está pasando. Non, é dicir, hoxe eu falaba con o hostelero, creo que non é a culpa da hostelería. Ao final, fomos a tomar un café fai un momento e todo o mundo pode ir a tomar un café con seguridade e pode facer actividades públicas con seguridade. Temos que ser responsables. A preocupación pola crise sanitaria súmase á económica. Así o apuntou o alcalde de Cuntis na súa faceta como presidente da sección de vilas termais da Federación Española de Municipios e Provincias, e que o sector turístico continúa a ser o máis golpeado pola pandemia. Cuntis tiña 100 personas aloxadas todos os días, non? Neste balneario. Ten que estar pechado polo coronavirus. Hai moitas cidades de España, moitas vilas que eu falo todas as semanas con uns e con outros que están sufrindo esta fuerte crise económica que está afectando a moitos traballadores. Aquí en Cuntis 70 personas, en Caldas o mellor outras 70, outras 100. Temos que ser responsables. Hai que intentar devolver a vida normal, teremos que ir volvendo pouco a pouco, pero creo que temos que ser responsables. A área sanitaria de Pontevedra e o Salnés contabilizou hoxe 96 novos contaxios, un dato alarmante que eleva o total de casos activos aos 809. Esta é a cifra máis alta rexistrada neste 2021. Ademais, a COVID deixou unha nova vítima mortal, unha muller de 87 anos que faleceu onte no seu domicilio e que presentaba patoloxías previas. Con ela son xa 88 as persoas que perderon a vida nesta área dende o inicio da pandemia. Por outra banda, mantense estable a presión hospitalaria. O Sergas confirmou hoxe que hai 55 doentes ingresados. Deles, 45 atópanse en planta, 35 no Montecelo e 10 no Hospital do Salnés. En canto a UCI, hai 10 persoas que evolucionan nesa unidade de cuidados críticos do Montecelo. En canto aos concellos, en Poio hai hoxe 66 positivos, 2 máis ca onte. Ademais, este municipio mantén a 383 contactos en seguimento. En Pontevedra, entre tanto, o alcalde da cidade valoraba esta mañá o importante aumento de casos activos. Miguel Anxo Fernández Lores asegura que é un incremento esperado logo das festas do Nadal. Iso sí, o alcalde non quixo avanzar aínda como celebrará a Boa Vila o entroido deste ano. Obviamente hubo máis contactos familiares e eso, pois, de alguma maneira, si hai transmisión comunitaria e hai un aumento dos contactos familiares, a pesar de que a xente mantivera todas as medidas de seguridade, pois o normal é que se houbera un incremento, era algo que estaba previsto, non? Na cidade de Pontevedra e na área parece que está un pouco máis notorio ese incremento. Na cidade, de momento, non parece que sea excesivo, non? Obviamente non vai ser un entroido como todos os anos, porque non é posible, pero sí que nós somos partidarios de xenerar sempre algún tipo de actividade, non? Porque a actividade de rúa e todo eso pois é absolutamente imprescindible para manter tamén certa economía dunha cidade donde o sector da hostelería, o sector do comercio de proximidade pois é importante, non? E que a xente na rúa mantendo a medida de seguridade pois é positivo para manter certa actividade económica, non? Non se desbota nada, nin que se poida facer algún tipo de actividade, nin que se teña que suspender radicalmente, pero intentaremos, pois non sei, reinventar cousas se é posible, non? Non fai falta que lle lo conte eu, vai a frío que está facendo en toda a nosa contorna. En moitos concellos os termómetros quedaron esta pasada noite conxelados, acadando os 0 graus ou incluso temperaturas negativas, mesmo a beiriña do mar. A pesar do sol, a friaxe non pilla a ninguén por sorpresa. En Cuntis, por exemplo, mentres os veciños non saen da beira da lareira da estufa, Protección Civil leva días repartindo sal polos camiños e estradas para evitar sustos. Vendo que brillaba o sol esta mañá en Cuntis, quen nos diría que na realidade o protagonista é o frío. A localidade apenas rexistraba ás 12 deste mediodía 5 graus. Pola noite, na vila estiveron acariñando os 0. Os veciños aseguran levalo ben. Abrigadita o máximo posible e así levalo ben, ala.
con cazadora, guantes, bufanda e tudo. Andar dun lado para outro, correlo, non queda outra, abrigarse nada máis. Ostra, apreta, sí. Eu sempre boto a culpa aos de Lalín que deixan as portas abertas. Ven o frío de Lalín e queiman-nos vivos, é unha cañada que ven moito frío, sí señor. Pero as baixas temperaturas supoñen tamén un desafío para os membros de Protección Civil. Neste concello levan días esparexendo sal por estradas e camiños para previr accidentes. O que facemos é pola noite, antes de retirarse o turno que está de guardia, pois pasa por todas as carreteras mirando o estado. Si vemos que a carretera xa está empeza a congelarse, pois xa o que facemos é botamos sal e a primeira hora da mañán o equipo que entra pois volve a revisar as carreteras. A prioridade, segundo nos explica Miguel, é garantir a mobilidade dos veciños sen ningún tipo de risco e, por suposto, do transporte escolar. Primeiro priorizamos as carreteras das aldeas, por qué? Porque é onde sai a xente para traballar, o transporte escolar, e despois empezamos xa co que é o pueblo, mirar que as calles do pueblo non estén ningunha congelada para que non poida calquera que veña ao pueblo pois resbalar e caer. Con estas baixas temperaturas, os condutores deben extremar as precaucións non só de madrugada. Hai puntos da rede viaria en sombra nos que as placas de xeo mantéñense intactas ao longo de toda a xornada. Temos moita carretera do concello que non lle pega o sol en todo o día. E hai carreteras que ao mellor tes un tramo de que non lle pega o sol, pero están secas, e outras carreteras que non. Entón, cando sales dese tramo seco e colles o mollao, realmente hai placas de xeo, e os coches vanse. Así que con este frío e moito máis en plena pandemia, o mellor é quedar na casa ao quentiño. Calefacción, cociña e leña. Calefacción. Lareira hai que traballar moito con leña. Entonces, o cómodo, a comodidade. Frío combátese moi ben ao lado da chimenea, con borrachóns e un volume e comendo ben. Na nosa contornos, mercurios caeron a pasada noite ata o grao negativo na cidade de Pontevedro, no concello de Boiro, ata os menos 0,8 en Meis ou os menos 0,7 en Caldas. A previsión di que as baixas temperaturas van continuar na xornada de mañá cun progresivo aumento a medida que se vai achegando a fin de semana. Drisel Moucarrabe, o rapaz que se atrincheirou onte no río Lérez para fuxir da policía, entrará no cárcere nas vindeiras horas. O mozo, de apenas 25 anos, tiña unha orde de ingreso en prisión por un delito de malos tratos e, ademais, está relacionado cun intento de homicidio en Pontevedra. Ao parecer, o pasado mes de xullo, este home pontevedrés agrediu presuntamente a outro varón nun pub da rúa Sagasta. O ser identificado onte pola policía, o rapaz comezou unha carreira a pé, pero ao verse acurralado, decidiu tirarse ao río. A persecución durou máis dunha hora e media, un período no que o home non paraba de ameazar a todo aquel que se achegaba á súa posición. Finalmente, o xefe da policía local conseguiu que o mozo entrase en razón e Dris foi detido polos axentes. Iso sí, o varón precisou de atención médica xa que presentaba síntomas de hipotermia. Máis asuntos da actualidade. Cuntis pon a punto a súa casa do Concello. O edificio foi obxecto dunha reforma integral con fondos procedentes do Plan Concellos da Deputación de Pontevedra. A actuación centrouse na mellora da eficiencia enerxética do consistorio. A Casa do Concello de Cuntis ven de someterse a un profundo lavado de cara. O consistorio foi obxecto dunha reforma integral que se traduce nunha mellora estética e enerxética. Os traballos consistiron principalmente da mellora da fachada, o aislamento térmico desta fachada e a colocación dunha fachada de cerámica, como ben dixo o director de obra, que permite un aillamento de toda esa fachada, sobre todo contra o frío, o calor. Tiñamos humedades dentro do Concello que con esta actuación desaparecen, e sobre todo tamén permiteu que esta fachada, que antes era unha fachada blanca totalmente oculta, permita que hoxe... A remodelación foi financiada con fondos do Plan Concellos da Deputación de Pontevedra das anualidades de 2019 e 2020. Conta cun investimento de 50.000 euros. As ventaxas que ten o Plan Concellos, que non é a administración que aporta os cartos, non é ela quen decide, son os propios alcaldes os que deciden onde queren invertir e as necesidades que teñen os veciños e as veciñas do seu municipio. Neste caso, aproveitando a inversión do Plan Concellos 2020, pois se foi unha reforma ansiada, que sei por parte do alcalde que era ansiada, darlle un lavado de cara e modernizar o edificio da Casa do Concello, e a verdade é que quedou genial. Logo desta actuación, o alcalde avanza xa algunhas das obras previstas para os vindeiros exercicios, a acometer tamén con fondos provinciais. Vamos a continuar aquí neste entorno ca mellora desta praza, ese edificio que temos hoxe que
que vamos a dedicar a vivendas sociáveis e no seu baixo van ser as oficinas dos servicios sociais do Concello, que se está terminando tamén de preparar con fondos do Plan Concellos, e toda esta zona vai bueno, nuns anos vai a efectuarse un cambio importante. De media, o municipio de Cuntis recibe uns 600.000 euros ao ano procedentes do Plan Concellos da Deputación de Pontevedra. Bueno, outro proxecto que tamén está previsto en Cuntis é a mellora da seguridade viaria na estrada que une Portela e Souto. As obras acaban de ser licitadas cun investimento que supera os 100.000 euros. No Concello lembran que se trata dunha demanda histórica nun municipio, recordo o alcalde, atravesado por unha nacional que serve de alternativa ás peaxes da AP9. A mellora da estrada esta de Portela a Souto de Bea pois foi a de cuneta atendida, pois porque, bueno, aí a verdade é que estaba bastante mal porque non había cuneta, era en terra, e entonces o que se fai é que así se evita que se atranquen, co cal se quita a auga da carretera nunha zona pois de bastante curvas e pois que como días como hoxe era moi perigosa por a forma de xeo. Consideramos que é unha mellora importante, é dicir, o Concello de Cuntis está pois atravesado por a Nacional 640, aquí temos que é un eixe primordial de comunicación entre a comarca de Caudas e a comarca, a parte norte da provincia de Pontevedra, Odeza e sobre todo Santiago, unha alternativa importante á EP9, que, bueno, pois estes días todos nos queixamos dos peaxes e que circula esta Nacional 640 ten unha densidade de 8.000 vehículos diarios. E 6 ofertas optan a executar as obras da primeira fase do Gran Montecelo de Pontevedra. Delas, 5 están conformadas por UTEs que agrupan a 16 empresas. A intención da Xunta é que os traballos comecen en xuño e contan cun prazo de execución de 42 meses. O orzamento total é de case 130 millóns de euros, dos que os orzamentos autonómicos para este 2021 recollen 13 millóns e medio. A actuación consistirá na construción dun novo edificio hospitalario cunha superficie de preto de 92.000 metros cadrados distribuídos en 10 andares. Na segunda fase destes traballos tamén se actuará no Hospital Montecelo actual para logo executar un aparcadoiro cuberto cun investimento de 25 millóns de euros. O obxectivo da ampliación é aumentar a capacidade do Gran Montecelo para atender a poboación de 26 concellos e os seus máis de 300.000 habitantes nos vindeiros 50 anos. Os premios Cidade de Pontevedra de 2020 xa teñen nome e apelidos. A deportista Paula da Pena, que se negou a homenaxear a Maradona, e o persoal sociosanitario son os galardoados. Falamos deste asunto de contado aquí nas Novas do Día, logo da publicidade. De novo con vostedes nas Novas do Día en Canal Rías Baixas. A Confraría de Rianxo continúa a desenvolver traballos de rexeneración e limpeza nas súas concesións. Estas actuacións teñen como a principal finalidade ter os bancos marisqueiros nas mellores condicións de cara a futuras campañas. O Pósito Rianxeiro executa unha dragaxe de uns 15.000 metros cúbicos na zona que comprende o Porto de Leiro coa praia da Antonia. Trátase dun proxecto a 4 anos, cun custe no seu total duns 480.000 euros, co que se persegue recuperar a produtividade nunha zona actualmente degradada. Estamos facendo un dragado de 15.000 metros cúbicos para generar unha zona tamén que é bastante criadora e estamos intentando recuperala. Este dragado é un proxecto que fixamos a 4 anos, no cal Madrid dounos o visto bueno a dragar durante 4 anos 15.000 metros cúbicos cada ano. En total serían 60.000 metros cúbicos. Vai ser unha zona moi importante que se vai recuperar. Esperemos que eso dé a beneficio aos mariñeiros. O que se vai facer é a rebaixar sobre 20-30 centímetros toda esa zona, que é un lombo que queda en seco continuamente, e intentar facelo productivo. E unha vez acabemos aí, vamos a intentar sementar esa zona tamén, porque ao ser unha zona tan grande, de cara a este verán vai quedar improductiva, para que os mariñeiros teñan polo menos opción a mediados de verán coller algo, vamos sementar algo de japónica. O Pósito ten intención en darlle continuidade a este proxecto a outros 4 anos, noutra das súas zonas improductivas. Unha que recuperas o que é a zona do río, ao secar eses lombos, e outra que está recuperando zonas que son improductivas, que eran zonas de fango, e estálas facendo productivas, estás ampliando o que é o terreno. E a nosa idea, en principio, tamén é a finales deste ano xa, empezar a programar xa os 4 seguintes con outro proxecto destas características para levar unha continuidade de dragados no río e que os lombos non medren e ter zonas máis improductivas no río.
E a Marea Cidade de Noia insta a negociar a relación de obras e proxectos a incluir no Plan Único da Deputación da Coruña, o que o Concello de Noia lle corresponden este ano máis de medio millón de euros. A Marea entende que a presentación de proxectos de xeito unilateral non axuda a solucionar os problemas reais do municipio, advertindo ademais de que non seguirá apoiando proxectos de última hora. Dende a formación apostan a que boa parte destes fondos vayan destinados ao saneamento das augas residuais. Para eles, a ría é unha das fontes de ingreso máis importantes do municipio, non só a nivel económico pola súa produción marisqueira, senón tamén turística. Din ademais que dende a chegada do Goberno Popular de Santiago Freire á alcaldía non se negociou ningún só destes plans da Deputación. En Poio, o PP reclama unha actuación integral na rúa Lameiriña. O Concello comprometeuse a reformar este vial de Raxó no ano 2018. Así todo, a rúa segue presentando importantes afundimentos. Este é o estado actual da rúa Lameiriña. No ano 2018, o Concello de Poio aprobou o proxecto para reformar este vial. Así é todo, a día de hoxe continúan as fochancas. Por iso, o Partido Popular de Poio achegouse hoxe ata aquí para reclamar unha actuación integral na rúa. O que máis nos indigna e o que máis nos sorprende e, sobre todo, non encontramos explicación é que esta rúa ten aprobada desde 2018, desde xuño-xulio de 2018, unha actuación por un valor superior aos 200.000 euros. A día de hoxe non ten moito sentido que cunha inversión aprobada de máis de 200.000 euros, pois estemos nestes momentos nunha das rúas máis deterioradas do noso Concello. Creemos que é unha falta de respeto. Vamos a presentar unha moción no Concello no próximo pleno para que se actúe xa nesta estrada, para que se escoite os veciños e, sobre todo, para que se solucione tanto problemas de inundacións, aquí hai se atasca de forma continuada cando hai moita choiva, que actúen, en este caso, nunha actuación integral nesta rúa e, sobre todo, que utilicen eses 200.000 euros para solucionar este problema. Os veciños están fartos de que o Concello faga oídos sordos a este problema e que traten de tapar con pequenos parches os diferentes fochos. Xogaron o pito-pito gorgorito, a este botamos de asfalto, a este non lle botamos asfalto. O que pasa que chegaron con un capacho, botaron o asfalto, non pisaron nin nada, e os 2 días os coches pasan, as rodadas dos coches levantan o asfalto e dentro de 2 días, como chova, vamos a estar igual que antes. O deterioro da rúa non só provoca consecuencias nos vehículos que pasan a diario por aquí, senón que ademais será tamén estragos nas súas vivendas. O veciño da casa tuvo que pintar 2 veces a casa por fora e por dentro tuvo que poñer paneles de antihumedad porque con salpicar seguido por dentro estropeábase a pintura. A outra veciña tuvo que cambiar ventanas porque as pedras saltan e dan nos cristales e rompen. Eles non fan nada, é un pasotismo increíble. Na rúa Lameiriña hai alrededor de 80 casas e por aquí pasan a diario medio centenar de coches. Por iso os veciños piden unha solución urxente. Estamos cansados de que non nos fagan caso, estamos cansados de que a eles todos lle da igual. Parece que solo veñen a Xunta cando queren o voto e non é así. Estamos os 4 anos estamos aquí pagando impostos e queremos solucións para os problemas que temos no pueblo. Bueno, esa solución parece que chegou pouco despois desta denuncia porque o Concello de Poio deu hoxe un paso adiante. O Goberno local informou esta mañá da nova posta en marcha deste proxecto. O Goberno local volverá a sacar a licitación a mellora desta rúa e, ademais, vaino facer cunha ampliación do plan inicial. A obra foi adxudicada a empresa Nexi Infraestructuras, pero o cese repentino da súa actividade impediu que estes traballos se puidesen levar a cabo. A concelleira de Obras e Servizos, Chelo Besada, confía en que a adxudicación deste proxecto poida completarse nunhas semanas, unha actuación que está valorada en algo máis de 200.000 euros. O Concello de Poio apostará pola dotación dunha superficie de empedrado para dar unha solución definitiva a todos os veciños. Ademais, aproveitando as obras, o Goberno local ampliará o proxecto inicial engadindo unha segunda fase que permita estender o novo empedrado ata o núcleo de Caneliñas. Esta semana comezan as obras de humanización do barrio do Piñeiriño en Vilagarcía. A primeira fase da intervención afectará as rúas Fontecarmoa, Francisco Porto e Álvaro Cunqueiro, co ensanche das beirarrúas, a eliminación de barreiras arquitectónicas e a instalación de luminarias LED, mobiliario urbano e árbores. Tamén se elevará o paso de peóns na zona máis próxima á intersección entre as rúas Fontecarmoa e Francisco Porto. Este primeiro paso conta cun investimento de case 160
160.000 euros financiados a través do Plan Concellos da Deputación de Pontevedra. Os obreiros comezarán mañá coas medicións e replanteo dos terreos para continuar despois coa intervención. Os traballos teñen un prazo de execución de 5 meses. Recordamos que esta actuación forma parte dun plan cuxa segunda fase afectará a rúa Camilo José Cela. A intención do goberno local é peonalizar e mellorar a estética dun tramo desta rúa. E de Vilagarcía a Meaño, o Concello inicia os trámites para adquirir os terreos do que será o futuro auditorio. O goberno local iniciou o expediente para facerse cuns terreos de algo máis de 100.000 metros cadrados no lugar das Covas, no centro do municipio e preto do centro de saúde do colexio. Trátase de 3 parcelas con cada seu propietario e o executivo xa contactou con eles para facerlles as ofertas económicas en función da valoración feita polos técnicos municipais. Segundo isto, o metro cadrado tería un prezo de 8 euros. Dende o Concello explican que o acordo estaría moi avanzado co titular da parcela de maior tamaño, de máis de 7.800 metros cadrados. Pola súa banda, a negociación continúa aberta cos outros 2 propietarios de terreos de 1.500 metros. Para este proceso, o equipo de Carlos Vieite destinou unha partida de 110.000 euros nos orzamentos do ano pasado. A compra dos terreos é, segundo explica o goberno local, o primeiro paso para que Meaño poida contar co seu auditorio multiusos. O Teatro Principal de Pontevedra celebrará este mes 3 plenos, pero sen dúbida o que máis interese vai suscitar é a sesión na que se entregarán os premios Cidade de Pontevedra, uns galardóns que, por certo, xa teñen nome e apelidos. A deportista Paula da Pena e o persoal sociosanitario son os premiados. O xurado dos Premios Cidade de Pontevedra elixiu o seu nome dos gañadores desta edición. Paula da Pena, a futbolista que se negou a gardar un minuto de silencio por Maradona, conseguiu o galardón na categoría de persoa física. Por outra banda, estes premios recoñecerán tamén a labor do persoal sociosanitario do CHOP durante a pandemia. Este ano toca premiar, ser fiéis ás bases e o espírito das bases dos premios, que establece un pouco destacar algo que se fixera salientable no ano anterior, e en este caso temos a ocasión, tanto en caso de Paula da Pena Sánchez como no personal sociosanitario, de premiar algo que se fixo especificamente no 2020 e que trascendeu por unha parte no personal sociosanitario na nosa vida e a loita da vida e a morte, e por outra parte no caso de Paula da Pena Sánchez pois trascendeu tamén incluso as propias fronteiras do noso país. Os Premios Cidade de Pontevedra 2020 serán entregados o próximo día 20. Ese será o terceiro pleno que se celebre este mes na Boa Vila, xa que este venres día 15 o Teatro Principal acollerá outras 2 sesións plenarias. A primeira terá lugar ás 11 e nela debateránse os orzamentos de 2021. Este é un orzamento para a reactivación. Vamos a ver, con independencia de que nós estemos nunha etapa dura, difícil e que estamos xa na terceira onda da pandemia, nós temos que pensar no futuro, que nalgún momento isto se vai a superar e, por tanto, hai que intentar salir coa maior enerxía, coa maior velocidade posible. Tras debater os orzamentos de 2021, o Teatro Principal celebrará o pleno ordinario. Nesta sesión só haberá unha moción na que os populares proporán a implantación de medidas de mobilidade eficiente e sostible. O Concello de Ribeira entregou esta mañá os premios aos 3 gañadores do concurso de decoración de balcóns e fachadas. Dende o Departamento de Cultura destacaron o alto nivel dos preto de 30 participantes que contribuíron a encher de maxia os barrios do municipio durante estas pasadas festas do Nadal. Malia que era a primeira edición do concurso, a implicación cidadá non fallou. Preto de 30 veciños vestiron os seus balcóns e fachadas coa máis vistosa decoración navideña para encher de ilusión as rúas e barrios de todas as parroquias neste Nadal atípico. Quería agradecervos a vos, tamén a todos os cerca de 30 participantes que houve no concurso, pois que esta primeira edición xa tivera un nivel bastante alto, porque a verdade é que daba gusto pasear por moitísimos espacios do noso concello e que agardamos pois que para o ano se poida volver a facer e teñamos todavía, se cabe, máis participantes. Eu simplemente pois eso, agradecervos a vosa implicación, o voso traballo, felicitarvos porque
A verdade é que a xente estaba encantada de ir a pasear por Carreira, estaba encantada de pasear por un montón de barrios onde daba gusto mirar para as ventanas. O primeiro e segundo premio foron para a parroquia de Carreira, curiosamente a dúas vivendas veciñas situadas no lugar de Parte ao Río, propiedade de Elisa García e José Manuel Parada, respectivamente. O terceiro recaeu en Ángela Pego do barrio das Avesadas. Os premiados recibiron vales de compra por valor de 300, 210 e 120 euros. E a Asociación de Empresarios de Ribeira celebrou esta mañá o sorteo da campaña de Naval. En total, repartiron 4.500 euros en vales de compra. A sede da Asociación de Empresarios de Ribeira acolleu o sorteo ante notario da campaña comercial de Nadal, na que se repartiron un total de 120.000 participacións, que supoñen máis de 1.200.000 euros de negocio no comercio local. Foi unha campaña bastante positiva, agotáronse todas as participacións, digamos, fixemos unha tandada de 120.000 participacións, digamos que se entregan a 10 euros cada papeleta que se estaba entregando, pois generamos un volumen de negocio de 1.200.000 euros, que queiras ou non para o comercio pequeno, pois é unha gran satisfacción. Tamén queremos agradecer o compromiso que tuvo a ciudadanía co comercio local, coa hostelería, con restauración, a implicación que tuvo neste sector. Os afortunados recibirán un total de 4.500 euros en vales de compra a gastar nos comercios adheridos á campaña. Xa poden consultar o listado de premios na web da patronal. O total son 4.500 euros que se reparten en un vale de 500 euros, 10 de 250, 10 de 100 e 10 de 50. O presidente da asociación quixo agradecer a implicación dos distintos establecementos locais, así como da cidadanía que neste ano tan difícil para o sector optou polo comercio de proximidade. E saiban tamén que a Deputación da Coruña destina 1,5 millón de euros para apoiar as entidades deportivas da provincia. O obxectivo desta convocatoria de axudas é promocionar o deporte base, apoiando a participación de deportistas en competicións oficiais federadas de ámbito nacional e internacional. Por outra banda, as axudas destinaránse tamén a financiar eventos deportivos de gran repercusión na provincia. As contías dirixidas ás diferentes entidades poderán oscilar entre un mínimo de 6.000 euros e un máximo de 70.000 e permitirán financiar gastos como a compra de bens destinados á actividade, material de protección fronte a COVID-19, transporte ou publicidade. As solicitudes para ambas as dúas liñas de axudas poden realizarse de xeito telemático a través da plataforma Subtel da Deputación da Coruña. Rematamos, señores, a actualidade continúa en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais, no Facebook, no Twitter e na nosa canle de YouTube. De contado chega a información do tempo. Adeus.